A Xunta segue a apostar pola sanidade pública coa extensión do Plan Galego de Hospitalización a Domicilio. Este programa permite que os pacientes que o desexen poidan recibir cuidados hospitalarios na súa propia casa, en lugar de ser ingresados nun centro sanitario. Esta nova fase do plan desenvolverase con dous obxectivos. Pasar do 75% do territorio atendido ao 100% do territorio atendido. E pasar de 5 días a semana a 7 días a semana, é dicir, 365 días ao ano. Na unidade de hospitalización a domicilio do Hospital da Barbanza, as xornadas de traballo no servizo comezan ben cedo, cando a doutora Mariña Iglesias chama a cada unha das familias dos pacientes para ver como foi a noite. En función do seu estado, establece a ruta de visitas que ocupará o labor do seu equipo durante todo o día. Unha das súas pacientes é Evarista Sánchez, de 91 anos. Está ingresada no seu fogar, en Abanqueiro, Boiro, onde ten todo o equipo preciso para poder recuperarse. Para ela, os beneficios da hospitalización a domicilio son claros. É a cama de cada un, é a cama, como dixía os vellos. Miña casiña medular. É nada máis. Máis facilidade para conciliar a vida laboral cos cuidados do familiar enfermo e máis comodidade para o paciente son algúns dos beneficios desta modalidade de hospitalización que destaca a doutora Iglesias, pero non son os únicos. Vemos que a satisfacción do paciente e da súa familia é moi grande, porque, bueno, pois están no seu entorno, a recuperación soe ser moito máis rápida, moito máis humana a atención. Unha variación moi grande, ainda que, o sea, no hospital a tratan ben, pero a diferencia, bueno, é abismal. A xente que poda ter, desde logo... Actualmente son 6.000 os galegos que cada ano se benefician deste servizo.